Total indignación. En Rianxo están máis que molestos coa decisión do Pósito de Cambados de excluílos do plan de explotación da vieira. Consideran o algo inxusto. O que non vemos é xusto que se faga un plan privado. O normal sería que a empresa faga unha solicitud de extracción pois entre as cofradías ou os barcos que teñan no seu permes o rastro da vieira que poidan exercer a extracción desa vieira para esa empresa. Estamos falando de que son moitas familias que van quedar sen poder ir a extraer a vieira. Sea pouco, sea moito, que se extraia levarían un sueldo digno para a casa. O que non pode ser é que se tomen ese tipo de medidas en contra, ou ao meu entender, contra unha persona e que estén perjudicando a un sector, a unhas familias. Eso non vexo lógico eu, en principio, e non ve lógico a xente que falamos da vieira de Rianxo. A decisión aparta do plan da vieira un total de 17 embarcacións de Rianxo, pero non só desta localidade. Tamén aparta outros barcos doutras zonas que si dispoñen do permiso para a extracción desta especie, razón pola que piden a intermediación da Consellería do Mar. Pedimos que interveña, pero estamos vendo que, polo que falei ca Consellería, que danlle razón á empresa, que é a empresa que ten que gestionar os barcos e todo. Nós non vemos así. O que vemos é que Cambados ten unha planta de visceración que é deles, da cofradía, e o permiso que non ten de visceración é a propia cofradía. Ao ser a propia cofradía é un ente público. E aí sí a Consellería pode ter man, porque se a Consellería non ten man sobre un ente público que é unha cofradía, pois logo non sei para que estaría lá a Consellería. Pero non se quedará só en iso. Se o plan se leva a cabo tal e como está, excluindo os barcos de Rianxo, o Pósito ten intención de emprender accións legais contra esta decisión. Xa che digo, vamos a miralo judicialmente con abogados, e se fai falta meternos a juicio, vamos facelo porque vemos indigno que nos deixen fora dunha campaña cando hai barcos que a día de hoxe no voo non están facendo nada e podían safar un pouquiño o que é este ano un pouquiño con isto do COVID e todo eso, que che deixen fora é un pau duro para os mariñeiros.